A Asociación Acreba conmemorou a figura de Luisa Villalta cun recital da súa poesía. Usuarios e técnicos puxeronlle voz aos versos da homenaxeada nestas letras galegas. A estación, onde a nós nunca pasan os trens, só chegan ou parten. Por iso tamén somos nós a nosa última estación, o noso amor definitivo. Así podemos marchar no único sentido posível, ou esperar o avalo dos viaxeiros para sentirnos expandidos nas miradas extrañas que chegan arrastrando as bambalinas do mundo. Con diversos poemas de Luisa Villalta, así celebraron os usuarios e técnicos da Asociación Saúde Mental Acreba o Día das Letras Galegas de forma anticipada. O Lustre Rivas deu cabida a esta actividade na que se deu voz a numerosos poemas da homenaxeada deste ano polas letras galegas. Atrás quedaban as cores álxidas, mortas de sono. O calor enfriábase no bisturí do horizonte. Os nenos de codos na xanela enfrontaban a historia inconscientes nun palpebreso tan veloz como a infancia. O meu nome é o da Cidade Alta, nacido onde a luz e o mar se están orixinando mutuamente. Nacín enfrente de min mesma, cando a pescadería era un leito de sereas, e a serpe demorada na voz dos meus avós. Vento dos ventos, veño de aquí, unha historia de palabras, nas casas, na cabeza e nos chanzos do corazón. A poeta coruñesa tratou diferentes temáticas na súa obra, dende pensamentos vencellados á filosofía ata a amizade. A amizade ten flor que rebenta nas paredes. Sobrevive na podremia mutua e só precisa das fiestas abertas onde nace e se deita o sol de dentro. Compartir as cordas de tender a roupa, vibrantes de emoción e de necesidade por aquelas cousas que a auga da vida non dá lavado. Volador que as esfrega, deteriora, volve inúteis, e entón hai que poñelas a secar ou a dar bocas abertas, saneras asustadas. Por cima, sen medida visível, as antenas atentas prolongan o vacío, até algúns centros afastados dispersos polas rúas algúns outros continentes. Por aquí pasan de cote os viandantes puntuais, mostrando a orgullosa hora de cada anseu o belisco interior. Un ruido provocado, non ornamento sonoro, arabesco para as pontas dos dedos, innecesarios, encaixes para a alma dormir ou sentir a levedeza da onda cando apenas chega a romper. Provocación de boca con fame. Isto é a fame adormece ou reclama. A secretaria da Acreba, Isabel Fernández, felicitou os integrantes da asociación polas súas interpretacións e destacou a figura de Villalta pola súa loita social. Se Luisa os pudera estar vendo, estaría encantada de escoitarvos, porque ela loitaba polos máis desfavorecidos, pola prostitución, pola xente que tiña que loitar para sobrevivir. Estuvo sempre ao lado e ao carón da xente que necesitaba axuda. Seus alumnos deixounos un gran legado de poesía, de narrativa, de música, pero sobre todo de humanidade, de ética, de estar cerca dos demais, axudalos e protexelos. Entonces, non teño nada máis que dicir. É un homenaje, creo que precioso. Membros do goberno municipal asistiron ao recital da Acreba e fixeron fincapé na implicación da sociedade na homenaxe a Luisa Villalta. Reconocervos de verdade a todos que o acto foi impresionante. Creo que non me equivocarei se digo que é un dos máis emotivos que vamos a celebrar este ano polas letras galegas aquí en Ribeira, e que de verdade estou encantado de poder estar aquí con vos, e me encantará volver todas as veces que me sexa posible. De verdade, moitas gracias a todos vos polo que acabades de facer. Creo que actos como este deberían non facerse só o mes das Día das Letras Galegas, sino moito máis a menudo, que participedes vos en todos os actos que existan deste tipo, que consigades sentiros membros desta sociedade e que todos, entre todos e todas, podamos convivir e seguir celebrando actos deste tipo. Agradecervos a todos e todas vos, que fixerdes este acto, ben segura de que Luisa estaría orgullosa, e nós tamén estamos moi orgullosos de que que irades facer, e que a calquer proposta nós estamos abertos, calquer cousiño que se poida ir facendo. Lembroume moito este recital, non sei se sabedes que aquí en Ribeira hai un bar que se chama Cucoluche, que tamén fai un micro aberto os luns,
é pequirrechiño, pero cada vez está máis cheo porque ven moita xente, eu a veces vou porque me gusta recitar de por sí. Vexo aquí moito artista solto, así que se vos animades algún día. E lle puxo voz ao poema Papagaio. Mentres escrevo, observo desguello como me mira aquel home de mono con manchas de cemento na entreperna. E eu non podo xa ser diferente de quen é mirada cando a entreperna do obreiro me confonde e se ofrece preguntando: canto? Como podo aclarar que eu non cobro como as ricas e as señoras a cambio somente de elexer? No mercado, o comprador nunca admite desilusións ante a mercancía ambigua, quizá ambivalente. Tamén se sumou ao recital o tenente de alcalde Francisco Suárez Puerta.